A Feira de Libros desembarca en Rianxo ata o domingo. A Praza Castelao acolle a 9ª parada do circuito galego para promover a literatura e os libros en galego. Rianxo é terra de poetas e escritores e non hai mellor forma de recordalo e de poñelo en valor que cos libros. Por iso, o Concello, Berce de Castelao, Rafael Dieste e Manuel Antonio acolle cada verán a Feira do Libro. Hoxe viuse a súa inauguración, estará localizada na Praza Castelao ata o domingo e é a 9ª parada do circuito a nivel galego. As 13 feiras do libro que percorren Galicia están organizadas, están impulsadas pola Federación de Librerías de Galicia. Eles organizan, eles impulsan este circuito e eles son os que evidentemente ven que este é un formato que segue tendo interese e relevancia para achegarse aos públicos, achegarse aos lectores e sobre todo para realizar ese labor comercial en paralelo ás librerías que realizan o seu traballo comercial nos seus lugares no día a día, os 365 días ao ano. As feiras, efectivamente, a Federación considera que son importantes e nós tamén desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería de Cultura, vemos como estamos ante un evento que desde o mes de abril ata finais de agosto, que cando remata o circuito de feiras, concita un enorme interese, concita moitísimas persoas visitantes que participan nas diferentes actividades que se propoñen nos stands. Esta feira, que impulsa tamén a Xunta no marco da campaña para Gustos Cultura, fai especial fincapé nos libros en galego. Estamos tamén ante un espazo que supón un punto de encontro entre libreiros e libreiras, editores, autores, ilustradores, traductores, en fin, toda esa parte do ecosistema do libro tan importante, onde todas as partes son fundamentais e onde todo isto conflúe nas feiras para que sirva, como digo, de punto de encontro de relación cos lectores e coas lectoras, é dicir, as persoas, en definitiva, que conforman esa parte fundamental de chegada do libro, de lectura e, polo tanto, de acceso á cultura a través dos libros. A deputada de Cultura, Natividade González, asistiu tamén á inauguración da Feira do Libro de Rianxo, unha actividade que definiu de imprescindible para o municipio e para a cultura. As feiras son moito máis que un espazo de vendas de libros. Son esos lugares donde atopamos conversa, donde descubrimos esa celebración tamén da cultura e son sobre todo esos espazos de lectura, de encontros e de reencontros. É importante esa ilusión das persoas lectoras, o entusiasmo de quen escribe e a certeza de que a cultura continúa sendo un dos mellores lugares para encontrarnos. E esa é a forza desta feira e tamén a forza dun país que lee, que crea e que fai da cultura unha parte esencial da súa identidade. O alcalde rianxeiro, Julián Bustelo, agradeceu a todos os implicados a celebración un ano máis desta feira no municipio e afirmou que hoxe celebrase algo máis que unha cita anual co mundo editorial. Celebramos a capacidade dos libros para reunir persoas, para crear comunidade e para manter vivo ese diálogo entre o pasado, o presente e o futuro que define os povos que non renuncian á súa memoria e que tampouco renuncian á súa identidade. Facémolo, ademais, nun lugar especialmente simbólico, nesta capital galega da cultura. Hai vilas que teñen historia literaria e hai vilas nas que a literatura forma parte da súa maneira de estar no mundo, como é o caso de Rianxo. Aquí, como saben, nasceu Castelao, nasceu Manuel Antonio ou Rafael Dieste, entre outros. 3 nomes imprescindibles da nosa cultura que, dende linguaxes e sensibilidades diferentes, abriron camiños novos para Galicia. A eles debemos unha parte esencial da nosa maneira de entender a literatura, a arte e o compromiso cívico da defensa tamén da nosa lingua. O pregón da Feira do Libro correu a cargo do escritor Anxo Angueira, que impuxo en valor a Rianxo como referencia literaria. Pero falamos de rúas que a ficción fixo famosas. Non falamos de rúas como a Rúa da Baixo Rianxeira, unha rúa real, única no mundo. Famosa non pola ficción, senón pola realidade de naceren nela, nos seus escasísimos metros, escritores da talla de Manuel Antonio, Castelao e Rafael Dieste. Cando algún día as casas destes 3 escritores sexan convertidas en casas museo, de momento só está a de Manuel Antonio, Rianxo poderá presumir, aínda con máis orgullo,
de ter na súa humilde, sinxela Rúa de Abaixo unha especie de quinta avenida da literatura galega. Na feira participan 10 librerías e unha vintena de autores que pasarán polas casetas entre hoxe e o domingo día 26.